A Real Academia Galega e o Concello de Pontevedra amosan a súa preocupación pola perda de galegofalantes. Este venres asinaron un acordo para abordar esta situación na infancia e na mocidade, sectores da poboación especialmente críticos. Coa colaboración dos centros educativos van elaborar un mapa sociolingüístico para coñecer a situación real que permita logo tomar medidas para fomentar o uso da lingua. Que tal, saúdos? Despois de 30 anos retiran os restos dos vehículos que se atopaban na contorna do xulgado de Ribeira. A Dirección Xeral de Xustiza procedeu por fin á súa retirada por petición do Concello. Culmina así un expediente iniciado no ano 2023, permitindo a recuperación ambiental e paisaxística da entrada ao Parque Periurbano de San Roque. O PSDG amosa a súa preocupación pola alta mortaldade do marisco nas rías galegas. Pídenlle á Xunta que habilite axudas especiais e complementarias para que o sector poida facerlle fronte a unha situación que consideran catastrófica. Este venres mantiveron un encontro na Illa de Arousa con representantes da confraría e da OPP 20. O Concello de Noia inviste máis de 60.000 euros na mellora do campo de fútbol municipal. Ademais da instalación dun equipo de aerotermia, procedeu tamén a renovación dos vestiarios e impermeabilización de parte da cuberta para eliminar as filtracións. MEIS, Ribadumia e Acción contra a Fame van da man para coñecer as necesidades reais de contratación en sectores clave na zona como o vitivinícola e o agroforestal. Este venres organizaron un encontro con representantes de adegas, comunidades de montes e empresas agroforestais, unha xuntanza que se marca dentro das escolas inclusivas de emprego destes dous municipios e ONG e que permitirá adaptar as futuras formacións ás demandas dos sectores. A nosa meta, a igualdade, é o nome da nova campaña da Deputación de Pontevedra co gallo do Día Internacional das Mulleres. O acto central do 8M celebrarase no Pazo Provincial o venres día 6 de marzo coa lectura do manifesto a cargo de Hockey Travesas. Pois con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Policía Local de Rianxo publicou a través das súas redes sociais e tamén en cartéis a fotografía dun individuo do que teñen a sospeita que puidera estar detrás dos últimos roubos cometidos en varios supermercados e establecementos comerciais da localidade. Trátase dunha instantánea na que se ve a imaxe do presunto sospeitoso no interior dunha tenda de electrodomésticos e que foi captada polas cámaras de seguridade. Con esta acción, a Policía Rianxeira busca por unha banda reforzar a seguridade e pola outra disuadir a esta persoa de seguir realizando actos ilícitos. Segundo indican fontes policiais, trátase dunha persoa con numerosos antecedentes anteriores por delitos contra o patrimonio e outros. A Policía Local segue a realizar actuacións preventivas, incrementando a presenza de axentes nas rúas e informando tamén a comerciantes e hostaleiros que adopten as medidas preventivas que consideren oportunas para reforzar a seguridade nos seus negocios. Bueno, non foi sen tempo. A Dirección Xeral de Xustiza procedeu por fin á retirada dos vehículos abandonados situados na contorna do xulgado de Ribeira. Culmina así un expediente iniciado no ano 2023, permitindo a recuperación ambiental e paisaxística da entrada ao Parque Periurbano de San Roque. Día histórico para Ribeira tras a retirada dos restos de vehículos que se atopan na contorna do xulgado. Levaban máis de 30 anos neste emprazamento, froito de distintas operacións xudiciais, e co paso do tempo acabaron converténdose nun foco de degradación e nunha imaxe de abandono e insalubridade. Era notable que puidesen levar 30 anos cando vimos pois o estado no que se atopaban cando empezaron as máquinas a mover toda aquela ferralla. Polo tanto, pois ese expediente que iniciamos no ano 2023, logo fixemos unha solicitude desde a oposición para que se puidese limpar esa parcela, posto que pois unha das partes que tiñan que levar a cabo era o poder vir aquí desde a Guardia Civil para ver os números de bastidores, en moitos casos moi complicado ou prácticamente xa inexistentes, pero efectivamente ao ser uns coches que formaban parte duns expedientes xudiciais, pois tiñan que seguir unha serie de trámites para
para poder ser retirado. Dende o Executivo ribeirense agradeceron a colaboración da Dirección Xeral de Xustiza e das distintas administracións implicadas, cuxa coordinación posibilitou a realización deste proceso. Fai un par de meses limpiamos a parcela xa co ánimo de poder proceder canto antes á retirada. E no día de onte, pois gracias tamén a xestións, teño que agradecerlle ao Director Xeral de Xustiza que durante todo este tempo pois lle realicei moitísimas chamadas para axilizar este tema, pois que no día de onte estuvese tamén acompañándonos para pois ver por fin como se podían retirar todos esos vehículos. A verdade é que creo que a imaxe do que é esa entrada ao pulmón verde de Ribeira vai a cambiar, vamos a ter ali pois fora un feísmo, non? É un tema que levaba enquistado moitísimos anos e, bueno, esas pequenas accións de retirada de residuos creo que van a ser moi importantes tamén pois no futuro verde e sostible do noso concello. O Goberno local reafirmou o seu compromiso coa mellora do espazo público e anunciou que continuarán a traballar para que situacións de abandono e feísmo non se volvan a producir, dignificando os accesos urbanos e coidando a imaxe de Ribeira. Viámonos en titulares, o Partido Socialista amosa a súa preocupación pola alta mortaldade do marisco nas rías galegas. Os socialistas presentaron xa varias propostas no Parlamento de Galicia para a rexeneración dos bancos marisqueiros. Pídenlle tamén á Xunta que habilite axudas especiais e complementarias para que o sector poida facerlle fronte a unha situación que consideran catastrófica. Este venres mantiveron un encontro na Illa de Arousa con representantes da confraría e da OPP20. O PSDG está a desenvolver unha serie de encontros co sector marisqueiro e pesqueiro para afondar na problemática da alta mortaldade que está a afectar as rías galegas. Este venres reuníronse na illa con representantes da confraría e da OPP20. Logo das intensas chuvias deste inverno, falan dunha situación catastrófica e piden á Xunta que reaccione. O primeiro, axudas especiais e complementarias pro sector. Dende o Parlamento de Galicia o que imos a pedir o Grupo Socialista, como xa registramos hai unha semana, é que se habilite unha línea de axudas especiales e complementarias pois para todo o sector, tanto para o marisqueo a pé como a frote, como para os bateeiros e tamén para as confradías que levan a cabo toda esa actividade de xestión e que neste momento pois tamén están a ter perdas derivadas da pouca productividade e da pouca venta de marisco. Pero os socialistas van máis alá, denunciando que o estado das rías tampouco axuda a supervivencia dos recursos. Conscientes de que non existe un único factor que provoque esta alta mortaldade, demandan medidas para a recuperación das rías. Este problema é multifactorial, pois que ten que ver o cambio climático, pero tamén ten que ver que non podemos dispoñer diso, pero sí que hai outros motivos, outros factores que sí que podemos palialos, pois por exemplo, o tema da contaminación das rías. As rías ten que haber un plan de saneamento integral das rías e despois tamén o tema das especies invasoras que tampouco están recollidas e tampouco se están a atacar, tamén existen moita teoría pero pouca práctica e despois pois a situación concreta para paliar a rexeneración que se ten que facer tamén con a axuda da Xunta por parte do sector. O encontro cos representantes do sector da Arousa asistiron tamén os alcaldes socialistas de Cambados e da propia illa. O concello somos o que somos moi pequeniños, pero no que faga falta, pois aquí estamos, no que faga falta neste caso o Partido Socialista, pois nada, pois intentaremos pois botar unha man dentro das nosas posibilidades e nada, pois intentaremos que isto, pois esta mortaldade, estes problemas que estamos tendo, pois repercutan o xusto necesario a poder ser pois nada nas nosas mariscadoras, nos nosos mariscadores, nos nosos mariñeiros. Esta reunión enmárcase dentro dunha rolda de contactos que está a desenvolver o PSDG co sector en distintos puntos das Rías Baixas. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, valorou este venres no Pico Muralla de xeito moi positivo a decisión do Tribunal Constitucional que levantou a suspensión provisional aplicada a varios puntos da lei galega referida á repotenciación eólica. Prado referiuse ao novo revés que lle dá a xustiza ao Goberno Central despois do acontecido coa lei do litoral que, segundo dixo, o único que busca é poñer a trancos os intereses de Galicia. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, valorou a decisión do Tribunal Constitucional de levantar a suspensión provisional aplicada a varios puntos da lei galega referida á repotenciación dos parques eólicos, ao considerar que podía invadir competencias estatais. Na súa intervención, Prado denunciou unha vez máis a postura que está a manter o Goberno Central con Galicia,
paralizando todo o que teña que ver co progreso para a comunidade. Trátase, segundo ela, do segundo varapau que o Tribunal Constitucional lle dá ao goberno de Pedro Sánchez, despois do acontecido coa lei do litoral. Denunciar o que está facendo o Goberno Central frente a unha Xunta de Galicia que traballa con rigor, que traballa con solvencia e que traballa no marco da lei, pois vemos como o Goberno de Pedro Sánchez pois está instalado no boicot a ese bo facer, non? E por iso puxeron ese recurso ante o Tribunal Constitucional dunha lei que permite a repotenciación dos parques eólicos e iso supón suprimir molinillos, pero non ca mesma potencia. E por iso estamos hoxe aquí en Montetreito, onde van pasar voluntariamente de 44 molinillos a 7 e iso pois supón pois un impacto visual menor e medioambientalmente pois é unha magnífica noticia. Ademais da eólica, a suspensión afectaba tamén a lei de homologación de baremos de axuda a dependencia a discapacidade. Tamén a lei e o bloqueo a esta legislación que se puso en marcha en diciembre tamén afecta ás persoas con discapacidade e dependencia porque tamén estaban impedindo con ese recurso no Tribunal Constitucional que se valorasen de xeito máis áxil cada vez a máis persoas con discapacidade e con dependencia. Bueno, a secretaria xeral do PP de Gar referiuse tamén á convocatoria de movilización prevista para este sábado en Santiago de Compostela referida á educación. Segundo a Popular, trátase dunha manifestación politizada, neste caso polo BNG, coa que busca sacar rédito político. Pedimoslle ao Bloque Nacionalista Galego que deixen de politizar a educación, que saquen as súas mans da educación galega, dos rapaces e rapazas que acuden cada día ás súas clases. A manifestación que vai haber mañán en Santiago sobre a educación non é unha manifestación espontánea da cidadanía galega que teña pois dificultades no ámbito da educación, non, é unha manifestación absolutamente politizada, manipulada, convocada e organizada e pagada polo Bloque Nacionalista Galego e o seu sindicato afín a Ciga Ensino. Vimos como estes días poñían en marcha unha rede de autobuses para que a xente acuda a eles e tamén estamos vendo como enviaron unha carta aos pais e nais de como se vai organizar esa manifestación, pois con un sistema de orden propio de un sistema comunista con persoas do Bloque Nacionalista Galego e de Ciga Ensino, pois cada X metros, donde teñen que colocar as pancartas, donde se teñen que colocar os diferentes colectivos, todos eles, por suposto, do Bloque Nacionalista Galego, Galiza Nova, Erguer, Ciga Ensino. Pois seguimos con educación. A Xunta asegura estar traballando para atender a solicitude de cambio de horario do Colexio de Rubiáns, en Vilagarcía. A directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández, explicou no Parlamento que o Goberno galego ten en licitación o novo contrato de transporte escolar para a zona, cunha planificación actualizada segundo as necesidades reais. Apuntou que o contrato de transporte escolar atende a 10 centros públicos en Vilagarcía, polo que calquera modificación horaria nun deles afecta á organización global de todo o municipio. Dende Educación aseguran valorar positivamente a solicitude do Colexio de Rubiáns, sempre condicionada á súa viabilidade no marco do transporte escolar, é dicir, o informe favorable da Dirección Xeral de Mobilidade. Esta cuestión chegou ao Parlamento de Galicia a través do BNG. A AMPA do Centro, que tamén se achegou á Cámara Galega para seguir o debate, di estar esperanzada. Con todo advirten que non van baixar a garda porque din as palabras levas o vento. Pontevedra continúa co despregamento dos novos colectores do lixo. Cos verdes, amarelos e azuis xa repartidos polas rúas, nas vindeiras semanas instalaránse os marróns destinados aos biorresiduos e os grises pros restos que veñen sustituir os colectores que ata agora eran completamente de cor verde. A intención do Concello é que a sustitución de todos estea rematada na última semana de abril. Os contedores verdes pros residuos que non se poden reciclar teñen os días contados nas rúas de Pontevedra. Nas próximas semanas serán substituídos por uns de cor gris. Ten unha peculiaridade que é que o resto antes era o de cor verde e agora vai pasar a ser de cor gris. Entón é unha novidade e para que a xente non se líe con
porque vai desaparecer o verde, entón no ambiro non van saber onde botar os residuos, e para explicarlles e a clarificar un pouco esta nova situación. O vindeiro luns 2 de marzo comezarán a repartirse 875 unidades de carga lateral e outros 443 de carga traseira, destinados para zonas con pouco espazo, especialmente no rural. A instalación dos marróns pros biorresiduos comezará a finais de marzo. Serán 355 unidades. E explicar que vai haber unha campaña de información co obxectivo de dicirlle á poboación, aos veciños e veciñas de Pontevedra, que o que é fundamental na nova campaña desta é a de separar, que os residuos que se os separamos se convirten en recursos. A maiores repartiránse 27.000 folletos que se buzonearán nas vivendas do Concello. Aquí, ademais de explicar que se pode depositar en cada colector, tamén se informa dos 32 contedores de aceite doméstico totalmente instalados, a recollida de pilas e os futuros puntos limpos móviles que se desprazarán por distintas zonas da cidade. Outro dos cambios refírese ao funcionamento da recollida de voluminosos. Antes se chamaba por teléfono e se deixaba ao lado do contedor, e agora estamos pensando en facelo a demanda. A xente vai poder chamar, vai quedar coa empresa de recollida e os vai depositar, vai xa a ser directo o intercambio. Os que xa se poden ver nas rúas pontevedresas son os novos contedores de cartón e papel, de cor azul, de vidro verdes e os de envases que manteñen o amarelo. En total son 3.177 unidades, sumando os grises e os marróns, as que se renovan no marco do novo contrato de residuos. O remate definitivo da implantación de todos os colectores está prevista para a última semana de abril. O plan director da fachada marítima da Pobra sentará as bases do futuro do municipio. O proxecto gañador do concurso de ideas servirá como guía para unha ambiciosa actuación a executar en varias fases que suporá unha fonda transformación do bordo litoral do municipio. É unha oportunidade moi importante para a Pobra do Caramiñal, porque o que queremos facer desde o Concello é plantexar o que son as bases do futuro urbanismo da Pobra. Entón, ese concurso responde precisamente a esa necesidade, non? De querer que o Concello urbanísticamente creza de forma racional. O Concello buscará o apoio de distintas administracións para cometer o proxecto, que podería implicar un investimento de 25 millóns de euros en diversas fases. É un plan aberto que ademais se desarrollaría por fases. Estamos falando dun proxecto que está valorado en principio nuns 25 millóns de euros. O sea, é unha cantidade moi notable que evidentemente o Concello, por suposto, non pode afrontar de ninguna maneira. Hai que recurrir a outras administracións. Aquí están implicadas outro tipo de administracións, como son Portos ou mismo a AXI, non? Entonces, bueno, pódese buscar colaboración con estas administracións, tanto do Estado como a autonómica. Saiban tamén que o Grupo Municipal de Compromiso Outes denuncia a caída na licitación de obra pública rexistrada durante o ano 2025. Tras coñecer os datos da Federación Galega da Construción, cifran en máis dun 77% a baixada da contratación, coincidindo coa entrada do actual goberno tras a moción de censura de febreiro do ano pasado. A responsable de Compromiso, Alba Quintela, atribúe esta situación á escasa capacidade de xestión do Executivo, que contrasta co balance do anterior goberno DIN, que lideraba a licitación de obra pública na comarca. Lembran ademais que antes da súa saída deixaron aprobados e con financiamento proxectos por importe superior aos 2 millóns de euros. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa nova campaña da Deputación de Pontevedra con motivo do 8M.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Noia investiu máis de 60.000 euros na mellora do campo de fútbol municipal. Ademais da instalación dun equipo de aerotermia, procedeuse a renovación dos vestiarios e a impermeabilización de parte da cuberta para eliminar as filtracións. Os noieses dispoñen dunhas instalacións deportivas renovadas grazas ás melloras acometidas no campo de fútbol Julio Mato. O Concello destinou máis de 60.000 euros a executar unha serie de melloras. A principal, a instalación dunha bomba de calor que permitirá un importante aforro enerxético. A obra principal que se levou a cabo foi a instalación dunha aerotermia que permite a reducción, digamos, do coste que se estaba levando a cabo, digamos, no quecemento da auga para os vestuarios. Antes utilizábase un mecanismo eléctrico porque se deixou pudrir o sistema de placas solares que había instalado. De feito, houve que retiralo porque estaba nun estado lamentable e se estaba tirando do sistema eléctrico. Para iso recorreuse a unha subvención da Xunta de Galicia por importe de 30.000 euros para, bueno, que tamén englobou, digamos, que a instalación da aerotermia no Agustín Mourís, que xa quedou instalada no mes de xuño. E a partir de aí nós, pois, digamos que fixemos a contratación desta máquina aerotermia. En total foron 30.000 euros para as dúas e aquí gastouse 48.000 euros nesta aerotermia. Ademais da instalación de aerotermia, procedeuse a renovación dos vestiarios que se atopaban en moi mal estado e reparouse parte da cuberta para corrixir os problemas de filtracións. Tamén se modificou e se fixeron melloras nos vestuarios. Era unha demanda tanto dos xogadores como das xogadoras e incluso das súas familias que os estaban vendo pois en un estado moi deteriorado. Con respecto ao atletismo, pois decir que tamén se limparon as pistas de atletismo, era unha limpeza que tiña moitísima falta porque levaba moitísimos anos sin facerse e se anclou, por exemplo, a colchoneta de atletismo tamén. Por último, executáronse tamén outras obras menores como a ampliación da cuberta dos bancos. E o BNG de Boiro demanda o arranxo integral do Centro Social de Escaraboto. O inmoble presenta un avanzado estado de deterioro que, segundo os nacionalistas, ven motivado pola total falta de mantemento. A infraestructura rexistra problemas de filtracións e pingueiras, especialmente no salón de actos e na cociña da cafetería, que leva meses pechada. Tamén o exterior do edificio presenta numerosos problemas coas paredes en pintar, a acumulación de ervas na cuberta e o deterioro da porta principal. Ante esta situación, o BNG insta ao Concello a acometer o arranxo estrutural do inmoble e garantir un axeitado mantemento para evitar o seu progresivo deterioro. Máis cousas. MEIS, Ribadumia e a Acción contra a Fame van da man para coñecer as necesidades reais de contratación en sectores clave na zona como o vitivinícola e o agroforestal. Este venres organizaron un encontro con representantes de adegas, comunidades de montes e empresas agroforestais. Un encontro que se marca dentro das escolas inclusivas de emprego destes dous municipios e ONG e que permitirá adaptar as futuras formacións ás demandas dos sectores. Esta primeira mesa sectorial vitivinícola e forestal enmarcase dentro da Escola Inclusiva de Emprego de MEIS Ribadumia de Acción contra a Fame, un traballo que botou a andar hai agora un ano e que se materializa neste encontro que estaban convocados representantes de adegas, comunidades de montes e empresas do sector agroforestal. Vimos que unha das oportunidades era pois o sector do viño e o sector agroforestal e o que fixemos hoxe foi un primeiro achegamento con algunhas das entidades e empresas do sector, dos dous sectores, para que nos conten eles tamén un pouco as súas dificultades, os retos que ven, as formacións que necesitan, as carencias que ven nos mercados. No encontro identificáronse as necesidades reais de contratación, o que permite agora deseñar accións formativas adaptadas. Ambos sectores demandan, por exemplo, manexo de maquinaria. No caso do vitivinícola, poñen o foco en formación sobre fitosanitarios ou poda. Nos o que quixemos facer hoxe é intentar falar tamén con eles e saber se o que nos ofertamos vai na dirección que eles buscan, ¿no? E que nos conten tamén un pouquiño se necesitan algo máis ou por onde ir. A idea é ter ese chegamento, facernos un pouco de ponte coas empresas do sector e as persoas desempregadas. MEIS e Ribadumia destacan a utilidade deste encontro coa vista posta nas persoas desempregadas que agora poden optar a esa formación na procura dun posto de traballo. Creo que as fortalezas nas que nos podemos
a sentar dende os concellos e dende as administracións e tamén dende as empresas, igual que as dúas técnicas que de acción contra o hambre para poder dirixir esas formacións, foi moi boa. Coñecemos aspectos que moitas veces ao non estar no sector non se coñecen. É fundamental, dende logo, conocer os sectores, sobre todo da zona. En este caso vimos de comentar o sector vitivinícola, da horta e do agroforestal. É fundamental tamén conocer cales son as necesidades das empresas para intentar focalizar esta formación e esta capacitación profesional. As accións formativas no marco desta Escola Inclusiva de Emprego de Meis e Ribadumia arrancarán a mediados de marzo. Dende ONG fan un chamamento ás posibles persoas interesadas a que pidan información. Sorprenderíanse que pode estar moita xente reflexada dentro de situacións de vulnerabilidade. Co cal, nos queremos romper un pouco ese estigma de que os programas que para persoas en situación de risco de exclusión parece que solamente son esas persoas que acuden de emerxencia aos servizos sociais, que tamén, pero senón que hai moita máis xente a que podemos acudir. A previsión é que se ofrezan 25 prazas por curso. E o 62% das 177 persoas migrantes refuxiadas en Sanxenxo lograron un contrato de traballo. Ademais, 147 recibiron formación como paso previo á incorporación ao mercado laboral. Son os datos que levou o goberno local a un encontro con a CEM, a ONG que supervisa o programa de acollida no municipio. Na actualidade hai 65 migrantes aloxados no Hotel Baixamar, na Praia de Areas, que son reemplazados por outros tantos a medida que se incorporan ao mercado laboral ou mudan as súas circunstancias persoais. Dende a súa chegada a Sanxenxo, as persoas refuxiadas están a recibir distintos obradoiros que inclúen aprendizaxe de castelán, contextualización do territorio e normativa laboral na Casa de Cultura de Dorrón. Ademais, realizáronse distintas saídas coordinadas co Concello para mellorar a súa integración no municipio e recibiron formación en seguridade viaria e en primeiros auxilios a través da Policía Local e Emerxencias. Dende o Concello explican que algunhas empresas locais e da contorna xa se puxeron en contacto con a CEM con ofertas de traballo. Tamén clubes deportivos e asociacións de distinto tipo ofrecéronse para integralos nas súas actividades. A Real Academia Galega alerta da perda de galegofalantes en todo o territorio, algo que é especialmente preocupante en Pontevedra. Para reverter esta tendencia, a Academia e o Concello veñen de asinar un acordo para abordar esta situación na infancia e na mocidade. Coa colaboración dos centros educativos van elaborar un mapa sociolingüístico para coñecer a situación real. Despois, poránse en marcha actividades para estimular a rapazada a usar o galego fora das aulas. Frear a desgaleguización en Pontevedra é o obxectivo do acordo que hoxe asinaron o Concello e a Real Academia Galega, unha tarefa para que poñen o foco na infancia e a mocidade. Ante a alarmante situación da lingua, sobre todo no sector da infancia e da mocidade, iniciativas que vayan máis alá da crítica ou que vayan máis alá da análise, que sirvan para dinamizar, para atraer cara ao galego ese sector que é o futuro da lingua e que está tan ameazado hoxe que o da infancia e a mocidade. Evidentemente, isto hai que facelo a través do sistema educativo. Segundo os datos do Instituto Galego de Estatística do 2023, Pontevedra é unha das cidades galegas con menor presenza do idioma, algo que preocupa no Concello. Que se están perdendo dunha maneira, casi exponencial, falantes diarios do galego. O ensino actualmente o que está facendo é perder cada vez máis falantes, non? Xente que entra falando galego e que sale falando única exclusivamente castellano ou español. Con este acordo, o Concello e a Academia colaborarán para implantar o programa Modo Galego Activo. O primeiro paso será a creación dun mapa sociolingüístico escolar. Precisan contar coa implicación dos centros educativos que se poden inscribir de xeito voluntario. O mapa sociolingüístico escolar significa que nós imos ter unha radiografía moi detallada, moi concreta, de cal é a situación da poboación infantil, da primeira mocidade, neste caso infantil primaria e secundaria, en canto ao coñecemento e uso do galego. Xa na seguinte fase, a da posta en marcha do programa, será necesaria a colaboración activa do profesorado, de todo o persoal dos centros e tamén das familias. O obxectivo, levar o uso do galego máis aló das aulas. Presentación didáctica, pero ao mesmo tempo lúdica, dunha serie de actividades,
un compromiso para utilizar o galego durante un mes, en todos os ámbitos que se poida. Asinan un compromiso de uso do galego durante esas semanas e logo van ter uns premios. Conforme vayan usando a lingua, van ter uns premios, que evidentemente son premios, unha excursión, teñen un álbum de cromos. Durante todo o programa, os centros contarán co apoio, asesoramento e material ofrecido pola Real Academia Galega. Modo galego activo xa está en marcha noutros concellos, como o de Ames, nos que os resultados están a ser moi positivos. Tivo uns resultados moi esperanzadores no sentido de estimular a conciencia lingüística da rapazada, de animalos a utilizar o galego, de cambiar as actitudes. Os rapaces e rapazas galego falantes séntense máis empoderados. Os rapaces e rapazas castelán falantes decátanse das dificultades que ten que ter un rapaz que fala galego e sínteno como algo máis propio. Segundo o calendario previsto, no 2027 estará elaborado un informe xeral sobre o mapa sociolingüístico de Pontevedra, con documentos concretos sobre cada un dos centros participantes. As accións do programa comezarían a aplicarse no seguinte curso. A nosa meta, a igualdade, o nome da nova campaña da Deputación de Pontevedra co gallo do Día Internacional da Muller. O acto central do 8M celebrarase no Pazo Provincial o venres día 6 coa lectura do manifesto a cargo do Hockey Travesas, que foi un dos premiados na última edición dos premios Boas Prácticas en Igualdade. Será ás 11 da mañá e tamén incluirá unha actuación musical do grupo do Conservatorio Superior de Música de Vigo. Presentarase o spot da campaña e entregarase material de sensibilización. Tamén se levarán a cabo outras accións como o concurso E ti que pensas da igualdade, cuxo prazo de inscripción se está aberto ata o 13 de marzo. A celebración de concertos e varias exposicións en Pontevedra, Vigo e Vilagarcía, así como unha nova edición do ciclo de conferencias Ciencia en Feminino. Serán todos os mércores do mes. Ademais, a seguinte fin de semana celebrarase a 9ª edición do encontro As mulleres que opinan son perigosas no Teatro Principal de Pontevedra. Pendentes aínda de data, a Deputación tamén organizará máis encontros do programa Aquí faltan páxinas, porá en marcha unha nova edición do ciclo Mulleres de Palabras e presentará un mural realizado pola artista Alba Troiteiro no Centro Penitenciario da Lama. A busca da igualdade entre homes e mulleres é unha carreira de fondo, na que está chea de novos retos, pero tamén dos vellos obstáculos de sempre. Pero se algo nos queremos buscar neste goberno, en esta provincia, é chegar á meta en todo o que nos propoñemos. É por iso que non imos dar ningún só paso atrás, por iso que non imos a renunciar a ninguén nesta loita, é por iso que a defensa dos dereitos da muller é a única postura posible. Mais 8M, agora en Noia, alí o Concello presentou a programación deseñada con motivo da conmemoración deste Día Internacional da Muller, o vindeiro 8 de marzo. Trátase dun programa completo de actividades co que se busca cubrir todas as franxas de idade. As actividades do 8M en Noia arrancarán o día 4 de marzo cunha sesión de contacontos para escolares de primaria. Aínda así, os actos centrais celebraránse o día 7, coa lectura dun manifesto na Praza do Concello e un roteiro sobre as mulleres na historia. A partir das 6 da tarde, diante do Concello, leremos o manifesto, a declaración institucional e logo iniciaremos un percorrido as mulleres na historia, dirixido por Antonieta Caramés, en donde facemos, vamos nomeando certas mulleres que tiveron algunha relevancia na nosa cultura e na nosa vida. Nomearemos no Parque de la Barta o Parque das Mariscadoras como novidade e despois chegaremos ao Museo do Mar que se dedicarase o nome de Carmen Barcia. A xornada rematará con obradoiros infantís e tamén para mulleres a partir das 7 na Praza do Curro, seguidos de varias intervencións musicais. O día 8 terá lugar unha representación a cargo dun grupo de mulleres da Escola Municipal de Teatro, que levarán a este a obra Non é loito, é loita. O luns retomaránse as actividades co alumnado, desta volta de secundaria, que manterán un encontro cunha pintora. O domingo 15 rematará o programa coa proxección do filme Las sufragistas, ás 6:30 no Coliseo Noela.
E antes de marchar, tomen nota desta proposta deportiva. Noia volverá a converterse na capital galega do boxeo co cuarto Memorial Tono da Silva que se celebrará no Liceo o vindeiro 7 de marzo. A velada, organizada polo Club SKT, dará comezo ás 6 da tarde. Ademais de combates de alto nivel, incluirá novas disciplinas como o boxeo birmano. Entre os pratos fortes da xornada destaca o combate do noiés Silvestre Gómez na súa cuarta pelexa como profesional contra o venezolano Melvin na categoría de menos de 78 kilos. Tamén xerará moita expectación a disputa do título neoprofesional entre o actual campeón Ángelo Vázquez e o aspirante Juan Iñarrea. As entradas xa están á venda no Liceo, a Taberna de Lelo e a cafetería Perla 2. Teñen un prezo de 13 euros para a venda anticipada e 15 no despacho de billetes. Pois así marchamos, a actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.